Co obxectivo de seguir a xerar redes e sinerxias entre emprendedores, o Coworking da Pobra porá en marcha unha iniciativa do máis innovadora. Trátase da travesía do emprendemento, na que un grupo de mulleres realizaron un percorrido pola ría, analizando as similitudes entre a navegación e o proceso de creación dunha empresa dende a perspectiva de xénero. Neste coworking, un pouco a nosa diferenciación dentro da rede é traballar con perspectiva de xénero. Nos interesa moito o emprendemento de mulleres, o emprendemento femenino e, sobre todo, isto de emprendemento con perspectiva de xénero que ten que ver con poñer as persoas no centro. Será mañá a partir das 6 da tarde cando 3 embarcacións da empresa Lendas da Curota partan do Porto da Pobra. Neste caso, unha travesía no mar, o que imos a buscar son os paralelismos que hai dende o momento en que queremos sair ao mar e temos que mirar como está o tempo, temos que mirar de onde ven o vento e, bueno, pois imos a salir, imos a dar un pequeno recorrido por aquí, por a Pobra, e imos a ir facendo eses paralelismos, facendo que as mulleres colaboren nesa travesía, e logo chegar a Porto, bueno, imos a facer unha pequena parada, porque é bonita a ría. Vou falar de algúns casos de éxito que temos de mulleres emprendedoras, de mulleres que, bueno, están facendo cousas moi chulas, a veces non moi coñecidas. Tras a travesía recalarán no Chiringuito do Xobre, onde terán lugar actividades de cohesión de grupo e un taller de xestión emocional a cargo de Nancy Silva. A idea é iso, traballar con estas mulleres e poñer o foco na importancia da xestión emocional, que se nos move desde o inicio ata o salto, non? Que se nos move un montón de cousas. É moi importante todo o tema da perspectiva de xénero polo feito de o ser mulleres, hai unha parte moi invisibilizada que é o cuidado familiar moitas veces, o tema da crianza, o tema social. Esta travesía pretende marcar o inicio dun camiño duradeiro para que as emprendedoras dispoñan de espazos comuns nos que seguir tecendo redes, deslocalizando as actividades do propio coworking e aproveitando os recursos que ofrecen as máis de 30 empresas con que contan na actualidade. Unha proba piloto, porque nós o que queremos é darlle continuidade, incluso ampliar os ámbitos e que outros veñan aquí a Pobra a nosa coworking a facer o que é a travesía. Entón, como ben dixen, hai que crear rede, e colaborar e deslocalizar as actividades do propio coworking, porque nós estamos nun pobo mariñeiro, entón que mellor que o mar, non?